Rosalía, pequeñina, soñaba con ser pirata. A pequena Rosalía escribía na nosa fala. A menina ciladeira, a la fala de mainiña. Ai, pequeniña, pequeneira, unha menina gaiteira. Rosalía, pequeniña, medio negra, medio fada, a oveja verde silveira, chamando pola alborada, a rebelde rebuteira, non é musa nin postal, sube as colas das figueiras, e ali deitas a soñar. Rosalía, pequeñita.